O novo servizo de recollida de lixo incluirá colectores para maiores. O prego de condicións para renovar o servizo de limpeza viaria e recollida de residuos do Concello de Ourense incluirá colectores específicos para maiores. A falta de entendemento entre a empresa consultora a que o goberno jacomista encargou a redacción das bases da contrata fixo que, ademais dos colectores de vidro, papel, envases e resto, figurase tamén un para ourensáns de avanzada idade. O erro produciuse ao misturar o concepto colectores adaptados a persoas maiores con colectores para persoas maiores. O Tribunal Administrativo de Contratación Pública da Comunidade Autónoma de Galicia xa anulara a anterior licitación do contrato de lixo, o que levou o rexedor a encargar unha nova redacción que agora inclúe a curiosa votación. O goberno jacomita estuda aproveitar a circunstancia para axudar a resolver o problema que para as novas familias ourensáns supón que facer cos vellos. Estamos pola reciclaxe, pero hai cousas que non se poden reaproveitar, declarou a Ourense Today o concelleiro responsable. A Fundición San Rosendo, cun centro de residencias de maiores en funcionamento, e a Federación de Empresas Funerarias xa amosaron a súa preocupación. A Concesión Municipal de Limpeza e Recollido de Residuos caducou en 2022. Dende entón, a empresa adxudicataria, Aute Eco Ourense, presta o servizo en precario, o que a levou a reclamar pola vía xudicial indemnización millonarias pola actualización de prezos. Semellante situación padecen outros servizos municipais, todos, en xeral, como o dos autobuses urbanos ou o de fornecemento de auga e saneamento, que suman anos caducados e poderían supoñerlle ao Concello compensacións económicas por uns 25 millóns de euros. O Consello Consultivo de Galicia xa instou o goberno jacomita a resolver esta eiva. A resposta do alcalde ao Consello foi contundente. Consejos vendo que para mí no tengo, chica, declarou. O Ourense Today, porque a información non é unha broma. Ou si?